Chámome Pablo, teño 21 anos e estou rematando os meus estudos. Dentro da Cruz Vermella, estou traballando no Plan Responde para a emerxencia do COVID-19. Agora mesmo, estamos axudando a moita xente desta sociedade. Estamos facendo compras, tirando o lixo de todas aquelas persoas maiores e con problemas de movilidade que non poden sair da casa, así como aqueles sen teito que non teñen recursos para sufrir esta crisis. Estamos axudando a esta sociedade co que podemos, coas nosas propias armas. Cada un debemos axudar coas nosas posibilidades a poder facer desta sociedade algo mellor.